Moi boas noites a todos e a todas. Estamos encantadas de estar aquí no lugar, de verdad, que hoxe fai un frío loco, Se fai un frío que pela. Hai un frío loco hoxe aquí. E nada, dicirvos que estamos encantadas de estar aquí no lugar, que somos cantareiras, somos as cantareiras de Bullo. Fai un frío loco. E fai un frío loco. Igual hai xente que nos está vendo desde Sudamérica que pensa que isto non é en directo. Sí, estamos en outubro, Estamos en outubro e... Estamos sudando como porcos. Que barbaridade que hoxe... É verdad. Veo verano, todo xunto. Veo verán de Sudamérica. Veo, polo canal internacional. Somos as cantereiras somos as de cantereiras de Bullo e nada, bueno, vimos dunha familia numerosa que somos 3 irmás. Sí, isto xa vimos sabe. así, bueno, que nos dedicamos a música, somos 3. A ver, acabo eu, Veña, que temos que cantar, veña, Veña, ele noche, eu son mucha e Carmucha non veo porque estaba cajando. Por favor. Non, pero por que aplaudides? Por que aplaudides? Por que? Por que aplaudides? Por que? Porque dixo unha porcallada. Iso non podes andar falando así, aquí na televisión, muller. Bueno, saliu así. Por como que te saliu? Tens que buscar palabras máis finas, muller. Bueno, que a verdade podes que... dicir, ai, é que non puido vir a nosa irmá porque tivo que ir ao excusado. A donde foi, muller? Bueno, muller, ou podes dicir, foi plantar un piñeiro. Oh, nin que fora Navidad, pero... No, muller, ou podes dicir, non puido vir a nosa irmá porque foi mandar un fax. Por exemplo. Mande como? Mandar un fax, muller, que son maneiras de dicir a xente que usa así estas palabras para cando queres falar diso que acabas de dicir ti ahora. Ai, pois eu sempre dixo, ai, que ganas teño de cajar e Por favor, que non, hai que ser máis fina. Perdón. Bueno, muller, a ver, hai xente... Perdón, era por acabar pronto. Muller, pero que te prometo que quieres acabar pronto, non podes seguir na televisión dicir estas cousas e o primeiro que che a cabeza. Vale, pois inventas calquer cousa. Bueno, pero inventas, por exemplo, que hai moita xente, isto sí que fai moita xente. Bueno, vou ir ao momento que vou ir a falar co señor Roca, verdad? Con Roca. Señor Roca. Claro, por iso. Moi ben. Por Entonces, iso Galloso sempre di, bueno, imos un momentiño a publicidade, E arranca para o cuarto de baño que teño visto eu correr que non dá chegado ás veces. E iso é unha excusa, porque el podía fazer o programa do tirón se quixera, pero non, tenos aquí aguardando co carallo de frederóticos e todo isto, non? E metenos publicidade e nós esperando e acabamos a 1:30 da mañán. Por culpa de que ten que ir ao... como dixeche? A excusación. No, o excusado. O excusado. Hombre, por Dios. Bueno, e nada, e dicirvos que a verdad que hoxe, bueno, vamos cantar, pero que hoxe estamos encantadas de estar aquí no lugar, de verdad. Estamos moi cansadas de estar... Estamos encantadas. Estamos sin dormir. Como que sin dormir, que viñeron reponarnos a... Mira, se os pillo diante reventos a todos. Tanto. Mira o que che digo. Perdonar, viña, que hai que acabar, pero... Dios mío, que non podemos dormir toda a noite, que viñeron romper a cabeza. Pero foi con gusto. Quen, muller? Foi con gusto que... Que gusto, muller. Bueno, muller, que estivo moi ben, foi moi bonito aquelo. Ai, foi bonito. Non dormir é bonito. Bueno, muller, pero Dios si... mío, que pola mañá que era unha gafa no colacao, pensei que as perdera, que non vía. Ai, Dios mío, é verdad, porque non dormí nada ben. Bueno, muller, pola noite viñeron os... Bueno. Os atuneros. Como se chama? Os atuneros, os... Bueno, muller, a ver, que viñeron... A ver... O que pasou que foi que viñeron os tunos, os da tuna. Viñeron os da tuna. Os atunos estes, viñeron a rompernos a cabeza. Non, mira que non lles chega a Santiago para dar a lata, que ainda viñeron a estar de bullo. Claro, porque nós, como somos tres irmás, a mamá, a la madriña, cando se pon a lavadora, de roupa blanca, pois son como 50-60 barajas, non é? Cala a boca, por favor. E téndelas no tendal, e entonces dixome unha vez Pemán que se vían o tendal noso das brajas, salía no satélite metidos a... Bueno! Ala! Xa foi así a burrada. Bueno, muller, que non digas tonterías. Que se vía todo un ardebullo, un tendedeiro de brajas. Que non, que o que se verá desde o satélite, muller, será a muralla chinesa, muller, que non é iso, pero... Que muralla chinesa, nin que nada. Serán brajas, van a subir ladrillos desde o céu. Bueno, muller, pero que iso, a verdad que, bueno, é o que se virase desde Santiago así, pero a verdad que foi moi bonito. Viñeron así os da tuna, todo. Ahora que levamos unha semana sin poñer unha lavadora de brajas. Extrañame ben que por... Bueno, cuidado, con ser tanta muller tamén polo olor o home ten unha fervellemona, non é? Ten a fervellemona que cando lo pescado ponse loco, Por favor, cala a boca, non digas... E entonces ao ser tanta muller na casa igual viñeron atraídos polo olor, que xa dixo antes o mestre Butenroy, o... Jorge Mires, Javier Miras. Jorge Mira, dixo Javier Mira, dixo, os mosquitos van a chupar no... Bueno, xa está. Como se chama? Pois os da tuna
como son tamén medio sabillos, igual digo ao bacalao. Bueno, non digas tonterías. Bueno, a verdad... Ponme aí pregunta, aquí poño A, B, C. Que chamen por teléfono. A verdad que foi moi bonito, viñeron ali a tocar e viñeron ali toda a noite. Bueno, foi super precioso a ver ti como eles viñan Foi así. precioso, que pasa que esta pensa que foi por ela. Bueno, no, foi por mí. Pero No. ti eres moi fía, como vai ser por ti? Ti pensas que chor mandou Esteban do Carballo a Tuna para conquistarte. Pero eu entereime que Esteban do Carballo meteuse pa Jai. Non quero dicir máis. Pero meteuse a Esteban Jai. do Carballo que se meteu a Gai. Pero Jai de verdad, con título. Pero como vai ter título, muller? Non digas... Díxomela a min. Bueno. Díxomela a min. Me voy a estudiar para Jai. Y me compré una Rebeca. Y yo dije, muy bien, bueno, venga. Pero, vamos a ver. Y eres parva perdida, ¿eh? A mí. Díxome así como pasando cando iba nuestro bus. Dixe, adiós, me voy a estudiar para Jai. Me compré una Rebeca. Me voy... Algo dixo así, é verdad. Pero a ver, tienes parva perdida. Pero que é normal. Esteban do Carballo. No, pero é normal que ti non entendes porque foi mozo teu e non quería flique contigo. Que non é porque seas fea como un corvo, pero non é por eso, é porque él quería ser Jai desde pequeno, pero por vamos eso a ver, estudiou. Esteban do Carballo... Ahora vai a estudiar para eso, porque tes un título e eres álgebra. Vamos a ver. Esteban do Carballo marchou a estudiar ingeniería a Paraguai. Como? Non que Paraguai, que vai estudiar en Paraguai, que marchou con unha beca, non é que comprou unha Rebeca, que marchou con unha beca para Paraguai a estudiar. Eso é o que che dixo. No. Non é que tal. No. Pero vamos a ver, No. non. Eu creo que no. Pero A verdade, vamos como dixo Berrando cando iba no autobús. Vamos a ver. Díxoche, marcho para Paraguai. Marcho a Paraguai. E ti como sabes o que me dixo, se me dixo a mí? Bueno, porque mesmo contou el a min que tamén que marchaba para lá. Bueno, pero eu pensei que el non me mandou a Tuna, pero a verdad que non sei quen puido ser, porque a verdad que Por que estou pensas que é por ti, intrigadísima porque me mandaron a Tuna e como que se foi por min, porque eles nada máis chegar ali, colleron e a primeira que cantaron e xa era por min. No, que cantaron a de... Xorvin vireu ao lonxe. Cando viñeron empezaron a cantar ese de ese lunar que tiene el cielito lindo junto a la boca. Este lunar que tiño eu aquí. Sí, mira, cara. fíjate. Ten un lunar debaixo da barba, non sei Aquí, pero... Justo, Sí, cantaron eso e despois cantaban. Bueno, tengo aquí... E despois cantaban, ai, como así che arrancaron o lunar, non é? Canta e non llores. Eles dalles igual, eles collen todo, eu vi nos vir así en manada, pensei que era unha manada de corvos, unha bandada cando os vi, porque estaba sin gafas, tiña as gafas metieron colocado, e viñan calanos e dixen, ai, Dios mío, que nos veñen a comer os corvos. Pensei que, porque eu vi unha película que viñan os corvos a comer as persoas, e dixen, bueno, e logo non é escopetas de cartuchos, ou que? Entón, viñan calanos e dixen, e veñen os tunos, cando os vin cas guitarras, pero despois os vin cos pololos, veñen cos calzoncillos de fora das medias, veñen co pañal e co que esta xente non está venda... Bueno, muller, non te metas porque que vestimenta é esa, Dios mío? Bueno, muller, pero... Esa vestimenta só la usa o príncipe de Bequeler, os tunos e as sotas da baraxa. Bueno, xa, muller, pero... Bueno, e a onde queres chegar con esto? Porque vamos a ver, que personas son este tipo de personas sempre? O príncipe de Bequeler, as sotas e os tunos. Que tan borrachos para poñer esta roupa. Os turnos sí, pero as sotas da baraxa non creo. Bueno, as sotas de copas igual sí, pero as outras non teñen por que beber. Sabes? E a outra cousa, as sotas que son homes ou mulleres. Porque tetras non teñen, pero teñen unha pinta de Esteban do Carballo, que son homes ou mulleres. A de Bastos, non. A de Bastos, a verdade, de Bastos parece un home, que ben se lle ve. Ben se lle ve que é machote, pero de espadas é máis. Que son homes ou mulleres. Pero vamos a ver. E aparte, outra cosa, o marido da Sota de Oros, Heráclito Fournier, o marido da Sota de Oros, Heráclito Fournier, que o pon na baraxa, que é o marido... Fournier, muller. Fournier, o da Sota de Oros, o home. Carallo, pero ti parece mentira que aprobaras cuarto de GB. Pon na baraxa, Heráclito Fournier, e é o home da Sota de Oros, o home que ten a foto no As de Oros, que está así de lado. Que eu dixen, é o príncipe Felipe. Non, é Heráclito Fournier. Pero vamos a ver, Heráclito Fournier non é o marido da Sota de Oros. Ai, non, que va?
Como que va? Que eu vin eu no... Pero non digas tonterías. Vina eu no século que hiciste... Pero vamos a ver, na revista Heraclio esta. Fournier era un litógrafo moi importante español. Que era que, muller? Que Un era que? litógrafo, unha persona que imprime con pedra. De Ai, sí, litografía. os pica piedras, No, sí, bueno, a ver, oye, contanos a entón, ver, que vai era contar moi miña import- man. Bueno, este home facía moi impresións. E a verdade que Monticho unha casa de naipes. Pero chamábase Heraclio sí, Fournier. fixo Por eso unha aparece... casa de naipes e veo o lobo soploulle que o todo. Como vai fazer unha casa Unha con fábrica, muller, unha fábrica de naipes. E entón yo- se li colleu, e entón fixo moi conocido, pero non é que sea o marido da Xota de Oros. E por que ven a baraxa? Por que o que fixo a baralla, muller? Pero ven en todas, que as fixo todas. Bueno, Sí. da igual. A min a cousa o que me interrojo eu é dicir a Xota é un home ou unha muller. Pero muller, pero que importa iso, se é un home ou unha muller? No, importa porque a xente quere saber isto. Que lle importa a economía? Quere saber o que é a Xota de Oros e de Bastos e que é un home ou unha muller? Pois é un home. Ou un trinsexual? No, é un home. É un home porque é xota. Xota. E xota, a palabra xota ven dunha palabra do latín que di subtus. Subtus e di subtus xota, porque subtus ven súbdito en latín. A mellor non foste de xa misa de pequenos, non? Bueno, pois, vende subtus, significa súbdito, vende o latín, por derivación, subtus xota, subtus xota. De aí ven a palabra xota, de subtus. É verdad. Te enseñou mo cura, Te enseñou mo cura cando era nova. Está moi ben que sepas todo eso. E que? Para que nos vale isto? Bueno, muller, pois porque así demostra que é subtus de súbdito e ve como un paje, que ven sendo como un paje e demostra que é un home. E paje de que ven? De pájaros, de pajeiro. Muller, non De digas... paje... De que? Digas De que- onde ven paje? Bueno, pois non sei, virá de...